Bueno, bo día a todos e a todas. Iníciase a sesión extraordinaria do Concello Pleno do día 22 de outubro do ano 25. Solicitada polos concelleiros señor Penabaz Muras, señora Franco Martínez, señor Breijo Caruncho, señor Xalo Orizales, para tratar o único asunto incluído nesta orde do día, na parte de control. Punto primeiro e único, situación laboral do personal do SAF. Ábrese o debate e ten a palabra os concelleiros que solicitan o pleno, o señor Xalo Orizales, a señora Franco e o señor Penabaz Muras. Non sei como queren distribuir os tempos. Señor Xal, empeza vostede. Perfecto. Cando queira. Bo día, compañeros e compañeiros da corporación, traballadores do SAF, veciños e veciñas do Ortigueira que nos acompañan hoxe neste pleno. Para o BNG, o pleno que hoxe celebramos non é só un trámite máis, é unha chamada de atención. Unha chamada de atención a este goberno municipal. Un alto no camiño para falar con seriedade e con verdade dun servizo esencial que está nun punto límite, o servizo de axuda no fogar. E estamos aquí non só para criticar a xestión do servizo, senón para poñer o foco onde debe de estar, nas persoas, nas que precisan atención e nas que cada día a prestan con esforzo e dignidade. Porque para nós, o SAF non é unha cifra nun orzamento, nin un expediente administrativo. O SAF, señor alcalde, é a muller que vive en Insua e que precisa axuda para asearse. É o home que está en Céltigos, de 80 anos, e que leva meses esperando por unha praza. Ou era a miña avoa a que lle concederon o servizo meses despois de falecer, porque o sistema estaba saturado e sen saída. Pero o SAF tamén son as traballadoras que cada día percorren o Concello enteiramente, de arriba a baixo, ás veces sen o material axeitado, acumulando horas e responsabilidades que non lles corresponden. Iso, señor Calvín, é o SAF. E a realidade é que hoxe está en crise, despois de prometer vostede que o ia solucionar en 15 días. Pasaron máis de 15 meses e segue sen solucións. Hoxe, señora Dorna, falamos dun servizo con xornadas recorrentes durante toda a semana, sen descansos suficientes, onde moitas traballadoras superan a xornada que fixa o convenio colectivo, que son 35,5 horas semanais, e supéranas. Sen compensación en tempo, nin compensación en cartos, cando o convenio obriga expresamente a facelo e a informar trimestralmente o comité de empresa, e non se fai. Fálase tamén dun plan de vacacións incumprido, con días acumulados a deber, e de modificacións de horarios e quendas sen negociación previa. Iso non é pasado, señor Calvín, iso é presente, do seu goberno e da súa xestión. Esta situación motivou un conflito colectivo e un proceso de conciliación que levan meses prorrogándose. Primeiro, porque o goberno local non se presentou. Despois, porque se deron longas a través de acordos que sabían que non se ian cumprir. Iso é o que están facendo vostedes co SAF. En o último trimestre do ano 2024, asinaron un acordo para que a finais de xaneiro de 2025 houbese cadrantes con quendas rotatorias e 2 días de descanso, traballando só unha parte do persoal as fines de semana. Chegou xaneiro, chegou febreiro, chegou marzo, chegou abril e non había cadrantes, nin horarios. En maio, o alcalde, ou o seu grupo de goberno, volveu prometer que o problema xa estaba solucionado. Pero non o estaba, nin o está, actualmente. Algúnas traballadoras teñen dereitos recoñecidos e outras non. Agora tamén vostede fala de dereitos laborais como falaba deles cando estaba na oposición, señor Calvín. Repite iso tamén constantemente nos plenos, a que non? E iso non é xestión, iso é desigualdade e abandono. Repítolle, desigualdade e abandono. E agora, permítame lembrar algo, porque a memoria tamén é política. Cando vostede, señor Calvín, estaba na oposición, era o primeiro en falar da falta de planificación do SAF, en criticar que non se cumprían os dereitos laborais do persoal e en exixir diálogo e solucións inmediatas. Diálogo e solucións inmediatas. Leva 2 anos e non hai nin diálogo nin solucións.
Hoxe, estando vostede no goberno municipal, vostede repite exactamente o que antes denunciaba. E, mentres tanto, o servizo segue igual ou peor. E non o dicimos só nós. Dío todo o mundo. Pois non, señor alcalde. En Ortigueira, o PP non apoiou unha moción do BNG que tratamos aquí en agosto, que pedía reforzar o SAF. E no mesmo pleno sacou adiante unha modificación de crédito de nada máis e nada menos que 700.000 euros en servizos sociais, alegando que xa se cubrían eses gastos. Para nós non son gastos, son inversións. Pero aí cada quen lle chama como queira. E vostede dedicou eses 700.000 euros a outras cousas, pero ningún euro aos servizos sociais. Señor alcalde, cubrir gastos non é mellorar o servizo, non é garantir medios, ni máis persoal, ni mellores condicións para as persoas traballadoras. É tapar un burato cun titular, mentre as persoas traballadoras e dependentes seguen sen camas, sen grúas e incluso sen EPIs e sen descanso. En agosto, ademais, comentáronos que debía celebrarse unha nova reunión sobre horarios. Non se fixo ata que o comité fixo pública a súa denuncia en medios de comunicación. Así é como funciona, que hai que sacar as queixas nas redes sociais, nos medios de comunicación, para que este goberno funcione. En lugar de cumprir o compromiso verbal de ter novos cadrantes en xaneiro de 2025, vostede, pola tarde, asina un decreto e adía todo un ano máis, ata xaneiro de 2026. E con iso pensa que resolve o problema. Un problema que está perdurando máis dun ano grazas á súa xestión. Un ano máis de incumprimento dun convenio colectivo que é de lei. E, mentres tanto, vostede continúa a falar de agradecemento e de recoñecemento ao labor das persoas. Pois non, señor Calvín, non chega con agradecer. O recoñecemento non se fai con palabras, faise con feitos, e vostede feitos poucos ou ningún. A todo isto, súmase o informe que se estivese na oposición calificaría de demoledor, palabra que lle encantaba, demoledor. O famoso informe de inspección de traballo que vostede pasou por alto. Súmase a falta de avances noutros compromisos, unha RPT prometida, publicada nos decretos e que a día de hoxe inexistente, cando xa tiña que haber un borrador e unha mesa de negociación tanto co comité de empresa como cos grupos de oposición. De momento, non hai nada. Súmase un servizo saturado con máis de 100 persoas en lista de agarda, confirmado por vostedes mesmos, e un clima laboral cada vez máis deteriorado e cansado. Estes son os grandes logros do señor Calvín. Estes son os grandes logros do Partido Popular en Ortigueira. Fronte a todo iso, en lugar de diálogo, o que fan é ameazar. En lugar de escoitar e de solucionar, falan de chantaxe. E cando as traballadoras piden respeto aos dereitos laborais e solucións. E aquí compre dicilo con claridade. A responsabilidade directa da xestión do SAF é da Concelleira de Servizos Sociais, que ten as funcións delegadas e non as exerce. Non as exerce. Repítollo, non as exerce. Non se pode dirixir un servizo dende a ausencia. Non se pode pedir respeto cando non se exerce responsabilidade. E o BNG hoxe, sí, como sempre, é crítico, moi crítico, coa súa xestión e cando se fan as cousas mal, moi mal. Pero non temos por costume só criticar. Tamén temos por costume presentar propostas para mellorar o servizo de axuda no fogar. Nós falamos coas persoas e traemos propostas e medidas claras e alcanzables e posibles. E aquí as deixo para que as poidan anotar e, se queren, poñelas en funcionamento. O primeiro, un plan municipal de recuperación do SAF, con calendarios, prazos e medidas concretas que inclúan cobertura das baixas, goce efectivo das vacacións e unha regularización dos horarios e descansos. Segunda, un cumprimento inmediato do convenio colectivo municipal, especialmente no relativo á xornada, vacacións e compensación das horas traballadas en fin de semana. Terceira, unha renovación do regulamento do SAF en Ortigueira, elaborando un convenio específico para o servizo, que contemple a súa realidade, que sexa respetuoso cos dereitos das traballadoras, pero que tamén garanta a seguridade xurídica e estabilidade na xestión.
É un convenio que sirva para ordenar, dignificar e facer sostible o SAF, facilitando unhas condicións laborais xustas, unha planificación real e unha xestión eficiente dun servizo tan esencial e humano como este. E cuarta, a asunción de responsabilidades políticas, porque promesas incumpridas e decretos atrasados teñen consecuencias reais sobre persoas reais. E non estamos a pedir nada extraordinario. Pedimos dignidade. Pedimos xustiza. Pedimos que se cumpran as leis e que respete o traballo. E pedimos que se trate con humanidade as persoas dependentes e as profesionais que as atenden. Porque a Ortigueira non pode seguir entre promesas, excusas e atrasos. E remato cunha reflexión que debería ser obvia, pero que hoxe tristemente é necesario. Cando se perde o diálogo e se rompe a confianza cos traballadores dun servizo esencial, pérdese algo máis que tempo. Pérdese a credibilidade, señor Calvín, e vostede perdeuna. Non chega con dar palmadiñas nas costas, nin con sair nas fotos das festas. O que fai falta é sentarse, escoitar, planificar, cumprir e cuidar a estas persoas traballadoras que exercen un traballo. Por empatía, póñanse na pel de cada unha destas traballadoras e pensen como se pode prestar a mellor atención posible cando as condicións laborais que lles dan non o permiten. Levantar, asear, vestir e cuidar as persoas maiores non é só un traballo, é unha responsabilidade humana, física e emocional. E mañá, calquera de nós pode ser quen precisa esta axuda. Pois iso, señor Calvín, señora Adorna, menos fotos, menos excusas e menos titulares, e póñanse a facer feitos. Máis respeto e máis compromiso real cun servizo que é, por riba de todo, un servizo ás persoas. Pois, como dicimos no BNG, cuidar das que nos coida é o primeiro paso para cuidar do noso concello. Moitas grazas e moito ánimo nesta loita, compañeiras. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias, señor alcalde. Quero lle dar a benvida tamén ás traballadoras do Concello que están aquí presentes coas súas reivindicacións. Xa que é un pleno que solicitamos os partidos da oposición e que empezamos a exposición, quero empezar solicitando un segundo turno, porque despois de falar vostedes seguramente teremos máis cousas que aportar os tres, e solicito ese segundo turno dende xa. Ben, creo que estamos todos de acordo, todos os que estamos aquí presentes, en que os servizos sociais son probablemente o servizo máis importante e necesario do noso Concello. Seguramente tamén, seguro, estamos todos de acordo en que as persoas que forman parte deste servicio, e en concreto as que a diario están ao cuidado dos dependentes, son a base sobre a que se sustenta este servizo tan importante. Como pode ser, entón, que estando todos de acordo nesto, cheguemos a esta situación? Porque a situación a que estamos é a dun colectivo, o das traballadoras e traballadores do Servizo de Axuda no Fogar, que piden uns turnos que as permitan ter descansos de 48 horas, igual que o resto dos traballadores do Concello, nin máis nin menos. E ante a falta de resposta ás súas demandas e despois de intentar chegar a un acordo en numerosas ocasións, vense obrigadas a xudicializar a súa situación a través dun conflito colectivo que presentan en setembro de 2024. E a pesar de ter un acordo e un compromiso en decembro dese mesmo ano, o 2024, na que vostede, señor alcalde, se comprometía a solucionar a situación a partir de xaneiro do 2025, este compromiso non se cumpreu. Como decía o señor Xal, nin en xaneiro, nin en febreiro, nin en marzo, ata o día de hoxe. E ante a falta de interese por parte do alcalde e da concelleira de Servizos Sociais en cumprir este compromiso, deciden elas comenzar unha serie de movilizacións que, ademais, estou convencida de que non van a paralizar ata que o que elas piden este realmente cumprido. Esta é a situación. Como pode ser, señor alcalde, que habendo acadado con elas en decembro de 2024 o compromiso de que a partir do 2025, de xaneiro de 2025, se implantaría un sistema de traballo de luns a vernes con sistemas rotatorios fins de semana,
Como pode ser que ese compromiso a día de hoxe este sin cumprir prácticamente un ano despois? Como é posible que ante este incumprimento os representantes das traballadoras soliciten reunións co alcalde dende xullo e vostede non a reciba ata que elas sacan unha nota de prensa a principios de outubro denunciando esta situación? Como é posible que con un conflicto colectivo no xulgado desde setembro de 2024 coas traballadoras do Servicio de Axuda no Fogar, as representantes das traballadoras nos digan que non coñecen a Concelleira de Servicios Sociais? Como é posible que autodenominándose vostede, señor Calvín, e o poño entre comillas, experto en servicios sociais, teña enriba da mesa un acta de inspección da Xunta de Galicia na que fala de infraccións graves nos servicios sociais de Ortigueira a que non deron contestación en tempo e forma? Como é posible, señor Calvín, que en xuño deste ano se comprometa cos representantes dos traballadores a ter a RPT presentada no pleno de setembro, se estamos xa en outubro e aínda os representantes sindicais non recibiron nin o borrador? Por certo, no decreto de adxudicación da redacción da RPT decía que en 3 meses estaría o documento listo para revisión. Os 3 meses cumpríronse a finais de xullo. Teñen o documento? Se o teñen, por que os representantes sindicais nos din que non se lles trasladou? Onde o teñen agachado? Como é posible, señor Calvín, que sendo, e volvo a entrecomillar, experto en servicios sociais e tendo un pasado sindicalista con un conflicto colectivo no xulgado e con un compromiso incumprido pola súa parte, non reciba a representantes das traballadoras dende xullo ata outubro despois xa da nota de prensa? E como é posible que públicamente as denomine como chantaxistas e mentirosas? O problema seu cos servicios sociais, señor Calvín, ten un pecado orixinal. Vostede non quiso facerse cargo da Concellería de Servicios Sociais a pesar de ser o experto. Prefireu delegala noutra persona que evidentemente non é capaz de afrontar a complexidade desta Concellería e a que se lle fai moi grande a responsabilidade que vostede lle deu. Por que non quiso asumir vostede esa responsabilidade sendo o experto? Eu teño unha teoría. Eu penso que vostede, no seu afán por ser o alcalde máis fotografiado da historia, prefireu o Festival Celta, onde os réditos nas redes sociais, evidentemente, son moito máis suculentos que nos servicios sociais, a pesar de que vostede non é experto nin en música celta, nin en xestión de festivais, ou é en servicios sociais, según vostede di, ou non. E daqueles barros veñen estes lodos. Cansáronse vostedes durante 4 anos de falar dos servicios sociais na oposición. Falaban de que se conculcaban os dereitos dos traballadores. Falaban de que sentían rabia e impotencia pola inspección de servicios sociais do ano 2021. Falaban de que había que ser escrupulosísimos cos dereitos dos traballadores do SAF. E agora? Agora que? Pensan vostedes que con poñer nas redes sociais frases como hai que cuidar ao cuidador é suficiente? Por suposto que non é suficiente. Hai que buscar solucións e traballalas e dedicarlle tempo ao problema. Por iso creemos que esta é unha boa ocasión para que non só critiquemos o que fixeron, senón que aportemos tamén solucións para que este problema se atalle o antes posible. E voulles trasladar algunhas das opcións que falamos xa cos representantes dos traballadores do SAF. En primeiro lugar, convoquen de inmediato as 4 prazas de auxiliar do SAF que teñen na oferta pública de emprego. Non esperen máis. En segundo lugar, oferten unha nova bolsa deste servicio, porque a que hai xa non ten xente na lista. E, por certo, quero facer un inciso neste punto. Que foi daquela gran idea de contratar a xente sin titulación? Van a recoñecer que foi un brindis ao sol, que foi unha idea peregrina, que incluso compartiron, señora Dorna, nas redes sociais públicamente, pero que a lei non o permite no noso Concello? Van a admitir dunha vez que aquilo que propoñían está fora da legalidade en Ortigueira? Sigo coas propostas. Reorganicen os traballos dos fines de semana. O fin de semana se deberían prestar servicios esenciais e inaprazables que teñan que ver cos propios dependentes, coa súa alimentación, co seu cuidado e limpeza personal, etc. Os servicios non indispensables poden esperar ao luns. Revisen as horas de libre concurrencia.
Estánse dando moitas horas de libre concurrencia mentre as traballadoras non poden descansar as fins de semana. Esperen a que as traballadoras teñan as vacacións disfrutadas e os horarios cos descansos ben regulados antes de seguir dando horas de libre concurrencia, que lles gusta bastante. Horas que, ademais, están otorgando de forma irregular, e non o digo eu, o di a inspección da Xunta do ano 2024. Unha das causas deste problema é que non hai xente para traballar neste servicio en Ortigueira, porque a xente non quere facelo nestas condicións. Se estas condicións melloran, se se respetan os horarios, os turnos, os descansos, as vacacións, haberá máis persoas dispostas a traballar neste servizo en Ortigueira. Cambien as condicións das traballadoras e solucionaremos o problema, porque se non o fan, cada vez haberá menos xente disposta a traballar aquí e nos meteremos nun círculo vicioso do que será moi difícil sair. E o máis importante, adíquenlle tempo a este tema. Falen coas traballadoras, falen cos representantes sindicais, falen co resto dos partidos da oposición, pasen as horas necesarias organizando os traballos para que, como decían vostedes, non se conculquen os seus dereitos. Señor Calvín, se realmente é un experto, demóstreo, porque o único que demostrou a toda agora é que esa palabra, a de experto, e a volvo a entrecomillar, lle queda moi, moi grande. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Franco. Ten a palabra o señor Penabad Muras. Bo día, señor alcalde. Un saúdo a todas as traballadoras que estamos aquí representando as súas compañeiras e tamén un saúdo moi grande para as que están traballando e que non poden estar hoxe aquí con nós, pero que están sentindo pois o mesmo, non? Bueno, eu, de todo o que se dixo, tanto por parte do meu compañeiro Marco Xal como da Ana Franco, estou totalmente de acordo, porque sei que sí. Eso é moito máis, non? E, bueno, partindo un pouquiño do comenzo, de cando eu empecé aquí neste concello, xa se viña, bueno, pois arrastrando unha serie de problemas, como sabéis, non? Quero agradecer toda a paciencia que tuveron comigo, mentre fui alcalde, e mentre fui o concelleiro de Servicios Sociais, porque nunca quixen delegar a Concellería de Servicios Sociais. E creo que parte do problema que temos hoxe aquí está aí, non? Como comentarei. En aquel momento, ano 2015, a situación era moitísimo peor que agora. Xa agora non é boa, non? Naquel momento non tiñen dereito ningún. Eran dunha categoría moi inferior ao resto de traballadores do Concello. En aquel momento, nin as horas de desplazamento entre domicilio e domicilio se computaban. Nin se lles pagaban os gastos de desplazamento nos seus coches. Nin podían disfrutar de días de asuntos propios igual que o resto de traballadores. Nin horas que se daban por un día da patrona, por exemplo, outro día, para elas non existían esas horas, non? Todo eso o fomos regularizando. Fomos lles dando os dereitos todos que tiñan e foron acumulando moitas horas e esa acumulación de horas libres veo ocasionar o que en algún momento se comentaba aquí que tiñan 2 anos de vacacións pendientes. En realidad o que tiñan eran horas libres que lles pertenecían igual que ao resto de traballadores e ao resto de compañeiros, que todos fomos compañeiros en este concello. A maiores deso, fomos durante eses 8 anos dotando servicios sociais de medios, de camas, de grúas, que agora eu teño a sensación de que está todo isto moi parado, non? E van casi 2 anos e medio. Camas e grúas que facían falta para que a persoa usuaria estuvera máis cómodo, pero tamén que a persoa da axuda no fogar tivera unhas condicións de traballo seguras e que non se nos puxeran de baixa polos pesos que collían e por facilitar iso o seu traballo, non? Fixéronse cursos de formación moi necesarios porque tiñan que enfrentarse máis tarde a un proceso de estabilización e o cal pasaron e o cal ganaron a pulso cada unha destas persoas, non? O posto hoxe é deles e del e non lle debe nada a nadie. Ganaron elas a pulso. Bueno,
durante todos estes anos tivemos aquí moitos plenos ordinarios, e algún extraordinario tamén, onde tuve que aguantar moito, señor alcalde. E aguantei non moito a vostede como portavoz e como, tal como nos decía en ese momento, experto en estes temas, en servicios sociais. Teme traído moitas follas, teme enseñado moitos papeles do mal que eu tiña en servicios sociais en ese momento. E realmente o que estaba facendo era o que podía. Non podía facer moito máis porque era o que se me permitía facer. Incluso fixen máis do que se me permitía facer e acabei nun xulgado, denunciado polo anterior alcalde. Simplemente por ter unha empresa de axuda a domicilio, unha empresa que nos axudaba a cubrir os horarios que o noso personal non podía, que era a solución que había. É a solución que entendo que tamén hai hoxe e que hai que buscar que isto poida ser posible da mellor forma, sin ter que chegar ao que eu evitei sempre e ao que vamos dirixidos, non quero eu, que sexa unha privatización total do servicio, que eu creo que en parte é o que se pretende. Eu eviteino sempre. Digo que de todo isto fixéronse varias cousas. Fíxose formación, a formación está parada, fixéronse 2 obradoiros de emprego, dos cales o primeiro, eu creo que, non sei se habrá 5 persoas traballando no Concello, xa se tardou máis dun ano en darlle a titulación, un obradoiro de emprego que nos costou aos contribuintes galegos uns 400.000 euros, 20.000 euros cada unha das persoas que se formou e que non están traballando no servicio de axuda no fogar. Eu creo que nin 5 están traballando no servicio de axuda no fogar. O Concello costou en torno a 40.000, o resto son fondos autonómicos, pero ao fin e ao cabo son impostos dos veciños e que non está xustificado. Agora acabamos un segundo obradoiro de emprego que eu penso que pode ser máis do mesmo. E ese non é o problema. Teremos persoal, polo menos, nunha bolsa que hai que sacar inmediatamente porque as bolsas hai que renovalas antes de que se agoten para que non quedemos sin persoal, porque logo os procedimentos de contratación de formación e de entrada nas bolsas son os que son, moito alárgase moitísimo durante moitos meses, entón logo hai que empezar inmediatamente e despois que poidamos contratar. Se ahora mismo temos 4 persoas, 4 plazas que se poden sacar, eu que lle pido é que a saque hoxe ou mañá, que empece xa cos expedientes, porque isto non pode esperar. Entón, eu o que faría sería dar a orden inmediata de que se saquen esas 4 plazas e constituir rapidamente unha bolsa. Ese persoal, esas persoas que acabaron o obradoiro de emprego, poñeron en contacto ca Xunta, que vostede pode facelo máis fácil que a min, que lle manden a titulación o certificado canto antes para que se poidan contratar e intentar suavizar un pouquiño o problema que temos, que é un problema moi gordo, moi grande. Hoxe temos unha movilización, tivemos a semana pasada, hoxe vemos persoal aquí de axuda no fogar. Eu non quero pensar nunha parálise do servicio en calquer día da semana, nin fin de semana, en calquer día da semana. Que as traballadoras acudan ao seu dereito á folga. Se acuden ao seu dereito, que é a ferramenta máis forte que teñen, que nos pode pasar? Porque as persoas que están nos seus fogares dependentes non poden quedar sin atención. Non pode ser un día, pode ser 2 días, pode ser unha semana, pero con un simple día que acudan á folga temos un problema, e teño un problema, e eu inclúyome porque formo parte da Corporación Municipal, un problema grave. Porque como lle pase algo a unha persoa dependente, sobre todo de grado 3, temos un problema grande, un problema moi gordo, non? Porque ten un tratamento, ten uns cuidados, ten un risco grande. Entonces, temos que evitar, na medida posible, que as traballadoras da axuda ao fogar se manifesten e acudan a esa medida que lle digo, que é o seu dereito, e poden o facer, xa pasou en outros sitios. Ese día, ou eses días, quen vai a cuidar desas persoas? Se acuden a isto, non?
Nós hoxe daqui temos que sacar unha solución. Isto vais arrastrando, ven do ano 2024, como dixeron os compañeros, do ano 2025, e solución non hai ninguna. E doxe vai acabar o pleno, levará pois unhas cuantas razóns que seguro que non lle gustan, dará a súa explicación, pero non vamos a sacar unha solución de aquí, e temos que sacar unha solución entre todos, non? En primeiro lugar, o que lle digo é que, con todo o respeto á compañera de corporación delegada en Servicios Sociais, a concelleira, eu digolle que ten que asumir vostede as competencias de Servicios Sociais. Non digo por capacidade ou incapacidade, digo por falta de tempo. Unha persoa que non ten dedicación en Servicios Sociais non pode estar ao frente deste servicio. É un servicio no que hai que estar aí todos os días a pé de cañón, no que hai que escoitar as traballadoras de axuda no fogar, os técnicos, os dependentes, e en cada momento que sale un pequeno problema, alguén ten que estar aí para dar a orden de como se ten que solucionar. A vostede, se lle falan de algún tema de servicios sociais, non pode atender adecuadamente porque non está ao día, porque as competencias en servicios sociais as ten delegadas nunha concelleira ou nun concelleiro, en este caso unha concelleira. Entón, eu que lle digo que de forma inmediata se pode, hoxe ou mañá, que revoque esa delegación e que asuma vostede as competencias de servicios sociais e poña un pouquiño de orden á situación. Orden donde hai un desorden grandísimo, non só no servicio de axuda no fogar, senón tamén na xestión de todo o servicio, como vemos. Falouse moitas veces que hai usuarios que van ali a servicios sociais e que ali nas oficinas non hai ninguén. Eso non pode ser. Votouse moitos meses, creo que foi no ano anterior ou anterior máis, un verán inteiro sin que houbera ali persoas que atenderan a quen iba. Eso sabémolo porque foi moita xente ali que non se lle atendeu. Entón, eso non pode ser. Ese é o primeiro que ten que facer. O que lle dixen das 4 plazas, a bolsa de emprego, e despois buscar unha solución á contratación mixta, unha solución legal. Algúns concellos por aí teñen servicio mixto. Nosotros tenemos que ver a forma de poder contratar unha empresa con un procedimiento legal transparente, cun precio hora adecuado, donde poder ter persoal externo que nos cubran estas carencias. Xa sería a solución ao problema total, pero teñen que deixarnos facer. Eu non lle desexo que pase por onde pase eu, pero sí que ten que haber unha solución legal para un servicio mixto público, como estamos, e privado, sin ter que acudir á privatización total. Logo, digolle que temos RPT parada. RPT parada desde hai 2 anos. Un documento, relación de postos de traballo, que axudaba a que todo o personal tuvera os seus dereitos e tamén tuveras escritas cales son as súas obligacións ca súa retribución económica legal e que lle pertenece. Quedou unha última reunión, despois desa reunión sindical, pois xa tiña que pasar a pleno e aprobación en pleno e xa sería posta en marcha. Outro día me comentan que esa RPT, en ese último documento, pois que non valeu e que se empezou a contratar unha RPT nova, xa pagaramos 20.000 euros a unha empresa no seu momento. Logo fixo o secretario municipal, redactou unha RPT que en teoría valía, porque pasamos moitas reunións e quedaba na última, e o secretario sabrá perfectamente como se fai un RPT, e parece ser que ese RPT, pois, que co cambio de goberno tirouse para atrás, que eu non permitiría, e empezouse un RPT nova e volver a empezar de novo outra vez. Entón van 2 anos e medio sin que este documento este en vigor, e que non este en vigor este documento supón esta serie de problemas que hoxe pois non teríamos aquí, non? Entón, bueno, eu sei que están acurrindo o servicio de libre concurrencia. Eu tamén tiña esa posibilidad cando era alcalde e cando era o
o delegado, a persoa responsable de servicios sociais. Tamén podía facer a contratación por libre concurrencia e calmar a moita xente nas súas casas, porque a dedo, digamos o que é libre concurrencia, a dedo lles poñemos unha persoa para que atendan os seus familiares, dun día para outro, con horas que temos aí disponibles. Pero, efectivamente, estas horas de libre concurrencia aumentan as obligacións da atención nos fogares do noso persoal. Esa persoa queda tranquila, non sabemos cal é o criterio, a concelleira delegada tamén ten que saber en cada caso cal é o criterio de que unha familia se lle poña unha persoa para que lle atendan ao seu familiar e outra persoa e outra familia non se lle poña. En que situación de dependencia está? É un grado 3, donde non hai solución, donde hai que acudir xa inmediatamente, cousa que entendo que é necesario e que hai que facer o que sea, incluso acabando diante un xulgado, sea un grado 2, que xa é un pouquiño máis suave, ou sea un grado 1, que ao mellor son tarefas simplemente de limpeza, non? E iso vou. Tarefas de limpeza e outras que poden, digamos, que esperar. As valoracións tardan, pero temos que ir dando preferencia e organizando o servicio sabendo de que se trata. Se non estamos no departamento, se non estamos na nosa oficina, ali en servicios sociais ou en alcaldía, non se pode facer isto, non se pode entender. Se pasa toda unha semana e o concelleiro de servicios sociais non pode estar ali máis de unha hora diaria, de 5 horas diarias, que non pode estar porque ten o seu traballo, non pode estar, en horas donde están os técnicos, isto non pode funcionar. É imposible, porque eu, cando era alcalde, tiña moitas consultas de servicios sociais non durante a mañá, durante todo o día e ás veces os fines de semana. Quen atende agora todo ese servicio? Non entendo. Quen pode atender eso, non? E despois tamén hai que revisar outra cousa, non? Temos que revisar casa a casa o servicio que estamos facendo. Hai moitos sitios donde o servicio se está facendo correctamente e donde estamos cumplindo co plan que está prescrito. Pero a veces o plan que está prescrito non é o que se necesita nese fogar, porque ao mellor isto ven de atrás, porque ao mellor está sin actualizar. A veces eu tiño totalmente prohibido. E ainda así a traballadora, baixo o seu criterio, facía. O mellor había que cuidar a unha persona maior, e estar con esa persona maior, ainda que sea acompañamento ou xogar as cartas con el. E a familia, lle dicía que limpiara as ventanas, que barrera o garaxe, ou que lle fixera a colada da semana con toda a roupa da familia. Esos son horas que se gastan innecesarias. E iso pasa. E todavía sigue pasando. As órdenes miñas dentro do Concello era que iso que non se podía facer. Que hai unha planificación, hai unha psicóloga, hai unha traballadora social que vai ás casas e que revisa o que ten que facer a nosa traballadora do Concello en ese domicilio. Iso é parte do gasto de horas que temos en este Concello. Iso hai que revisalo todo, casa a casa, e ver o que estamos facendo. Que poden ser pérdida de votos? Pode ser. Pode ser que perdan os votos desa casa por cumplir a lei. A mí nunca me temblou o pulso neso. O mellor tamén é por a razón pola que hoxe non son alcalde. Pero sei que se estaban facendo as cousas o mellor que se podía. Entonces, favores, ningún. Te finalizo este tema. Asuma as competencias, asuma a delegación rapidamente, saque a bolsa urxente para ter persoal disponible, convoque esas 4 plazas e revise o servicio que estamos facendo. E cuide ao persoal, porque comigo foron moi bons. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Penabaz Muras. Ten a palabra a señora Rego. Bueno, eu comenzo a miña intervención como traballadora sempre de conta allea e defendendo sempre os intereses e os dereitos dos traballadores. Pero tamén como traballadora sei que teño o meu deber, as miñas obligacións e a miña responsabilidade. Disto isto, eu vou falar dos últimos meses que pasou no Concello de Ortigueira e de que eu teño o conocemento.
Como sabrán vostedes, desde que unha traballadora coordinadora do SAF pida excedencia, colle o servicio a actual coordinadora, a cal lle quero facer públicamente o gran traballo que está a facer e que, porque non foi fácil, e sobre todo nas circunstancias dos últimos meses. Quero dicir que traballou estando ela sola e constantemente no servicio de axuda a domicilio. Teño que dicir que igual todas esas cousas que se estaban a facer para mellorar o servicio do SAF por parte do Concello non houbo unha comunicación e un diálogo. Eu admito que o mellor sí, pero iso non significa que non se estuvera a traballar para facer unhas novas medidas e facerlle a vida laboral ás traballadoras do SAF e volver a que fora o servicio do SAF un referente no Concello de Ortigueira, como sempre foi hasta os últimos anos. Proba diso foi que no mes de agosto que xa o concelleiro do Bloque decía que estábamos facendo un esforzo desde o municipio, desde o Concello, para que este servicio se realizara, xo dicía el que estábamos facendo un esforzo. Era certo, estábase facendo un esforzo. Aquí non se fala de que se solicitaron de forma extraordinaria ao INEM para de forma excepcional cubrir esas baixas que son casi mitad da plantilla dos servicios sociales. Consegueuse chamar ao INEM desas 6 persoas que se solicitaron, solo unha foi quen de traballar para este servicio. Solo unha, por diferentes motivos. A creación das bolsas. As bolsas están esgotadas. Claro, están esgotadas. A creación, ese certificado que xa está enviado para que a Xunta agilice os certificados, porque senón o certificado en sí son, bueno, a carta que lles teñen que chegar podense demorar de 2 a 3 meses desde a finalización do curso. E o que é o título, ano e medio. Por outro lado, fai, bueno, uns días, houve unha reunión co comité de empresa por parte da alcaldía. Vou dicir todo o que se aconteceu nos últimos meses, porque eu creo que cando hai que solucionar un conflito hai que saber de todas as partes. E cando se enquista chegamos a esta situación. Por iso, eu, como parte do goberno, quero dicir que igual non houve esa comunicación que debería ir e por iso se enquistan as cousas. Nesa reunión, que se ten que falar absolutamente de todo, dos problemas que hai, planteáronse varias cousas, entre elas os horarios, que é o tema que aquí se nos trata. Pero por parte do Concello tamén se dixo que había moitas auxiliares que estaban con outra xornada ou que tiñan outro traballo externo e que tiñan que pedir a compatibilidade. Nesa reunión falouse diso. A día de hoxe, despois de todos eses tiros, solo unha traballadora solicitou a compatibilidade. Por outro lado, tamén se falou dos uniformes que traballo que se entregaron a finales de decembro do 23, principios do 24, e que, como sabrán, non se puido tramitar porque non había coordinadora do servicio, pero xa están enviados e solicitados para a serigrafía e o tallaje, como vostedes saben, xa está enviado gracias á nova incorporación, e quero agradecerlle tamén que está aterrizando todo o traballo da nova traballadora social. Vais implantar o Cibersaf, unha aplicación de bienestar para a axuda a domicilio co correspondente desembolso. É unha medida tomada para a seguridade das auxiliares no momento en que, como ojalá non ocurra, pero como ocorreu unha compañeira vosa. Nesa reunión acordouse facer un documento conxunto entre o goberno e o comité de empresa. E agora pregúntome, interesaba ese acordo? Porque quedouse en que o lunes se plasmara, enviaran por correo electrónico, e todos estes puntos. Nosotros, o luns non chegou nada, e o martes, un representante do comité, xunto ca sindicalista, preséntanos unha resolución da alcaldía que supoño que ustedes terán para firmar ese compromiso co alcalde. Evidentemente, sin ser
letrado, nin abogado, nin pertenecer a ese gremio, non consta nada do que se falou nesa reunión, nada máis que os horarios. E ainda así, o alcalde, para que digan que despois que ten afán de non ter unha comunicación, prepara un documento que tampouco firmaron. Eu non sei se esta resolución que quería o comité era para firmala ou para non firmala. Iso tamén é certo. O problema que ten o servicio é a cobertura das plazas, claro, está. Pero se non hai personal, evidentemente, é imposible. Os meus compañeiros van desgranar despois todo o que se fixo desde servicios sociales, todo o que se intentou. Pero vou quedar cunha cousa. Isto é como a tirar dun carro. Se un tira para un lado, outro para outro e outro para outro, o carro non anda. Pero se todos tiramos na mesma dirección, iso anda. Volvo a dicir, quizás non houve unha comunicación entre o Concello e o mellor a representantes sindicales, pero sí que houve sempre un diálogo ca coordinadora, ese desde un principio, e está claro que a gusto de todos nunca está ningún traballo, nunca. E quero dar tamén as gracias a todas as de axuda a domicilio, que gracias a elas teñen eses dereitos, deberes e obligacións e responsabilidade. Non teño máis nada que decir. Moitas gracias, señora Rego. Ten a palabra a señora Elisador. Bueno, repito o saludo que non había encendido, non tiña encendido o micrófono. Vamos a ver, cando nosotros entramos no goberno, a miña persoa, o señor alcalde, decideu que eu levara as rendas da Concellería de Servicios Sociais. Unha concellería complicada, unha concellería que tiña moito traballo por facer, porque non quedara demasiado ben do anterior goberno. E, bueno, unha concellería moi sensible, porque para nós, os nosos veciños, iban diante de todo e os nosos maiores máis, non? Entonces, efectivamente, por motivos de cada persona, pois, no meu caso, non teño dedicación exclusiva, pero o noso goberno conta cunha persona que ten a experiencia de moitos anos de bagaxe e que, por suposto, aínda que eu son a concelleira de Servicios Sociales e responsable de isto, eu contaba coa axuda do alcalde, que é o que ten realmente, como vosotros todos sabedes e facedes referencia a elo, ten experiencia na xestión e ten referencia e conocimento neste tema. Escoitei en varias das súas intervencións a miña ausencia. Falaban da miña ausencia, de que non estou, de que efectivamente é certo, eu non teño dedicación, como, bueno, os meus compañeiros tampouco, en cultura, por exemplo, non ten dedicación, e, bueno, outros concelleiros non a teñen, e así realizan o seu traballo, pois, bueno, no tempo que les estiva necesario. Eu conto cun equipo de traballo moi grande, moi bon. Eu teño unhas traballadoras en servicios sociales, conto neste momento con 2 traballadoras sociales, que son realmente as coordinadoras, as que falan directamente día a día cas traballadoras no fogar, e que despois pasarei a ler un informe onde se detallan todo tipo de negociacións que fixeron con ela, todo tipo de acordos que van a ver e vai a esclarecer moito as dúdas que se plantexan aquí. Bueno, a ver, a min gustaríame contestar un pouquiño, porque sí que é verdad que o señor Xal dixo que, bueno, que eu non tiña presencia, non figuraba, repiteu. Señor Xal, no anterior goberno, o señor Muras era concelleiro de Servicios Sociais e, sin embargo, a pesar da súa presencia, as nosas traballadoras estaban, cando nos entramos, con a falta de 2 anos de vacacións. Estaban sin equipo, roupas de traballo, e tiñan unha situación realmente complicada.
repito, a pesar da súa presencia. Os calendarios, plazos e medidas que usted facía referencia, agora vou a ler no informe que a traballadora social manda, pero é que eso é unha medida que se fai a diario no SAF. Eles teñen calendarios, teñen plazos, elas saben cando poden coller as vacacións porque así as marcan, os turnos, todo eso se traballa, se fala e se xestiona ca traballadora social, ca coordinadora do servicio. Entonces eu teño que decir, despois paso á lectura deste informe, que aceptei a carteira de Servicios Sociais con toda a responsabilidade que este cargo leva consigo, que para min é moito, e contando sempre ca axuda e co respaldo e ca experiencia do señor alcalde que leva moitos anos neste sector, e conoce, e apoia, e respalda, e realmente é o que se reúne cas traballadoras cando eu, polo meu traballo, non poido. Vale, unha vez dito isto, vou a ler un informe que me manda, que fixo Norma, a traballadora social, e que va de saber punto a punto as reivindicacións que ela solicitan e o que ela di. Entonces, respecto ao punto 1, que fala de xornadas laborais e descansos do personal auxiliar do Servicio de Axuda a Domicilio. En relación coa observación formulada sobre as supostas xornadas abusivas de lunes a sábado sin respetar os descansos legais de 48 horas seguidas, cabe señalar que esta afirmación contén parte de fundamento, isto dío a coordinadora. Aínda que non reflexa de maneira completa a realidade operativa do servicio, nin as actuacións emprendidas dende a coordinación. É certo que, tras a comunicación efectuada polo Comité de Empresa na que se poñía de manifesto a necesidade de garantizar os descansos semanales de 48 horas consecutivas establecidos na normativa laboral, dende a coordinación do Servicio de Axuda a Domicilio, iniciáronse de maneira inmediata as xestións necesarias para reorganizar os cuadrantes e turnos do personal auxiliar, co obxectivo de dar cumprimento a ditos descansos na mellor medida posible. Non obstante, a plena implantación destos descansos non se puido materializar de forma total e inmediata por razóns operativas e estructurales que deben terse en conta. Carga de traballo elevada e heteroxénea, derivada do número de usuarios e da dispersión xeográfica do servicio, atendendo en aquel momento a 102 usuarios, a gran maioría polo sistema de dependencia e menos do sistema de libre concurrencia, pero necesaria polo carácter de urxencia. A libre concurrencia aténdese polo carácter de urxencia. Coincidencia de períodos vacacionales e permisos do personal que impiden unha cobertura homogénea en todos os turnos. Lóxicamente, hai que dar vacacións ás nosas compañeiras. Insuficiencia temporal de personal disponible na bolsa de empleo, o que dificulta cubrir as ausencias e reorganizar turnos sin afectar a atención dos usuarios, que son os principales, ao final, beneficiarios ou non da nosa xestión. Baixas laborales e ausencias xustificadas ou non xustificadas, que se producen con frecuencia e de maneira imprevista, alterando a planificación semanal. Con isto hai que contar. Penso que os compañeiros da oposición, máis de un leva as riendas de unha empresa. Sabe o que supón para unha empresa ter unha baixa nunha plantilla de 35 persoas, unhas baixas de 15 persoas, vale? Que casi son o 50%. As baixas prolongadas e as baixas que poden surxir de maneira imprevista e que poden afectar, como moi ben di a coordinadora, na xestión do servicio. É a naturaleza do propio servicio que requiere atención urxente ou inmediata en determinados casos, especialmente en situacións de dependencia grave, falta de apoio familiar.
o cal obliga en ocasións a adaptar cuadrantes ás necesidades dos usuarios antes que a rixidez do descanso. A pesar destas dificultades, a coordinación do SAT procurou aplicar o servicio de proporcionalidade, asegurando que, na medida do posible, as auxiliares disfruten dos descansos de 48 horas continuadas, priorizando os casos nos que a carga laboral ou a antigüedade de turnos acumulados o requerían. Neste sentido, segueuse mantendo a dúas auxiliares, como sempre se fixo, no turno de fin de semana e festivos, e o resto, como estaban dende antano, eliminando a moitas auxiliares os sábados en turno de mañá para o descanso semanal de 48 horas. Elas poden certificar se é verdade o que estou dicindo. Sendo os cuadrantes elexidos os que conlevaban máis carga de atención doméstica ou menos de atención persoal e donde hai familias na unidade de convivencia, eliminando ditos servicios ou, en algúns casos, reducindo o tempo de atención. Xuntar nun solo cuadrante e propoñer un sistema rotativo, como no caso de tres auxiliares, que non vou decir os nomes, pero aquí nombra tres auxiliares que viñan traballando todos os sábados e que se lles propuxo alternar entre elas un sábado cada tres e que aceptaron, á espera, obviamente, de que sexa efectivo o descanso en todas as semanas e non solo cada tres. É dicir, eu non sei, a falta de diálogo poden decir que sexa dende a miña persona, pode ser, non? Que as traballadoras do SAP, pero non poden decir que dende a parte da coordinación da traballadora social, que é a implicada directamente no servicio, non se está tendo en conta a necesidade dos descansos, os cuadrantes, os turnos, en fin, todo o que é necesario para que este servicio teña os seus descansos. Seguimos no tema dos sábados. Outro sábado alterno foi elaborado no cuadrante de outras dúas compañeiras, cumplindo o descanso cada dous e traballando o sábado pola mañá alterno. Unha mellora importante despois de vir durante anos sen poder descansar ningún sábado, señor Muras. Os cuadrantes de aquí nombra 2, 3, 4, 5, 6, 7 compañeiras para levar a cabo xa solo estes cuadrantes sin interferir nos asuntos propios ou xustificados, permisos e demais casuísticas dunha plantilla que atende servicios de dependencia cunhas necesidades e que non debería diferenciar entre fines de semana festivos ou laborales, pois a súa razón de ser usuarios deste servicio require dunha atención diaria. Tuveronse que reaxustar moitos servicios. De feito, algúns usuarios viron as súas horas menguadas en media hora no tempo que se creou necesario para poder axustar os descansos das compañeiras. Houbo que reaxustar moitos servicios, eliminar ou reducir tempos na prestación das horas, aviso ás familias, que estén de acordo, claro, elaborar cambios contractuales, firmar documentación e un largo etcétera. Se ben é certo que aínda quedan cuadrantes por reaxustar ou establecer un sistema rotativo que permita o descanso legal de 48 horas en todos os cuadrantes. Hai que engadir este apartado que hai auxiliares que manifestan non librar os sábados pola mañá e facer é dicir, isto que vou a ler agora é unha decisión das propias auxiliares. Hai que añadir este apartado que hai auxiliares que manifestan non librar os sábados de mañá e facer as 35 horas semanales do seu contrato de lunes a sábado en turno de mañá, ou axustando os seus horarios aos que teñen por privado. Moi importante decir aquí que se hai traballadoras do SAT que combinan o seu traballo no Concello cun traballo externo ao Concello, que saben que teñen que pedir a compatibilidade, que é moi importante que a soliciten para a súa seguridade, mas tamén para a nosa. Non hai ningún escrito nin acordo firmado cas auxiliares que manifeste isto que se acaba de ler, pero sí se lles axusta o cuadrante ás súas necesidades personales. Asimismo, iniciouse un proceso de revisión continua dos cuadrantes e valoráronse medidas complementarias como a ampliación ou actualización de bolsa de emprego
que non é a primeira que se convoca desde que estamos nós, é a mellora dos mecanismos de sustitución co fin de garantizar o pleno cumplimento dos descansos legales en tanto as circunstancias do servicio o permitan, sin comprometer a calidad e a continuidade da atención domiciliaria. Todo isto son as xestións que fan as nosas traballadoras do fogar ca coordinadora, a traballadora social que se encarga de isto. Respecto ao segundo punto, que falan do incumplimento dos tempos mínimos de descanso entre xornadas. En relación coa afirmación referente ao suposto incumplimento dos tempos mínimos de descanso entre xornadas, é preciso aclarar que dita aseveración non se corresponde coa realidade do funcionamento do servicio de axuda a domicilio. Tras a revisión exhaustiva dos cuadrantes e rexistros horarios do personal auxiliar, constátase que en ningún caso se vulneran os tempos mínimos de descanso entre xornadas establecidas pola normativa laboral, que fixa un período de 12 horas consecutivas entre a finalización de unha xornada e o inicio da seguinte. É importante señalar que, dada a estrutura do servicio, con intervencións distribuídas ao largo do día e atendendo ás necesidades dos usuarios, poden existir horarios variables ou turnos diferenciados entre mañá e tarde. Sin embargo, en todos os casos, se respetan as 12 horas de descanso legal entre a fin da xornada e o inicio da seguinte. Seguramente elas o poden corroborar comigo. Por tanto, este punto debe considerarse inexacto, xa que non se detectou nin se ten constancia de ningunha situación que incumpla o descanso mínimo diario. No caso de que se percibira algunha observación concreta ou caso puntual, a coordinación do SAD, que é a que está falando, está sempre disponible para a súa revisión inmediata e para a adopción das medidas correctoras que foran necesarias, aínda que a data actual non existe evidencia algunha de incumplimento. Falamos agora do punto 3, que é a falta de voluntade de diálogo e a ausencia en actos de conciliación por parte do alcalde ou pola miña parte en concreto. Neste punto, a coordinadora di, que por suposto non lle corresponde respondelo a ela directamente, xa fixen unha mención no meu comenzo da miña intervención. No obstante, ela di que dende a coordinación do servicio mantense de forma continuada a comunicación co persoal auxiliar, escoitando e axustando sempre os turnos e horarios de traballo coas súas casuísticas personales, atendendo as incidencias que se plantexan e colaborando activamente nos procesos de mellora e no contento xeral da plantilla. Este é o traballo do día a día. Dende a coordinación do servicio reitera esa disposición permanente ao diálogo e á búsqueda de solucións. O señor Muras decía que falaba con elas todos os días. O servicio, a plantilla de servicios sociales, conta con técnicos que traballan día a día cas nosas auxiliares. Falamos do punto 4. Incumplimento do compromiso adquirido polo Concello en diciembre de 2024 para implantar un sistema de turnos conforme á lei. En relación coa observación relativa ao suposto incumplimento do compromiso adquirido polo Concello en diciembre do 24 para implantar un sistema de turnos conforme á lei, cabe aportar a seguinte explicación dende o ámbito técnico de servicio de axuda ao domicilio, que ao final é o que leva a coordinación. O compromiso mencionado propúxose en diciembre do ano 2024, nun momento en que a coordinación do servicio estaba en interinidade, como todos moi ben saben, finalizando a responsable no 31 de xaneiro do ano seguinte, é dicir, o seu contrato acabou no 31 de xaneiro do ano seguinte. Durante as semanas posteriores, a coordinación quedou a cargo dunha traballadora social que non colleu esta responsabilidade. Semanas despois, toma posesión unha nova traballadora social que non contaba con experiencia previa na xestión do SAD e que debía asumir a organización de un servicio novo con incidencias derivadas de baixas laborales continuadas e falta de personal de sustitución, o que impedía ampliar a carga de usuarios atendidos. Estas son casuísticas reales do día a día de atención a domicilio.
Dadas estas circunstancias, non era factible asumir a implantación dun novo sistema de turnos, sin comprometer a atención dos usuarios. A complexidade do servicio unida á carencia de recursos humanos para cubrir ausencias fixo necesario priorizar a continuidade e a calidade da atención sobre a reorganización administrativa dos turnos. Meses despois, a Coordinación Temporal solicitou unha excedencia. A xestión do servicio pasou a unha nova coordinación en agosto. Durante este período, priorizáronse as vacacións pendientes de persoal e a cobertura das baixas existentes, quedando a implantación do sistema de turnos proposta debido á necesidade de manter a atención diaria dos usuarios e garantizar o correcto funcionamento do servicio, quedando, esperando noutro momento. En este transcurso, ainda así, se manteron melloras nalgúns cuadrantes. En consecuencia, o retraso na implantación do sistema de turnos responde a factores operativos e de persoal, non a falta de interés nin a deixadez, non a falta de voluntade do Departamento Técnico, e continuarase avanzando na súa implantación en canto a disponibilidade de recursos e estabilidade de persoal o permitan, preservando sempre a calidad e a seguridade do servicio aos usuarios. Ante a situación actual do servicio de axuda a domicilio, caracterizada por baixas frecuentes, vacantes e carga de traballo elevadas, dende a Coordinación Técnica adoptouse e continúanse implementando as seguintes medidas urxentes para garantir a atención de calidade aos usuarios e o cumprimento da normativa laboral. Optimización da bolsa de emprego. Recordar aquí que na última actualización da bolsa por cobertura urxente de baixas chamouse ao INEM e de 6 aspirantes que nos fixeron chegar solamente aceptou unha cobertura da baixa. Reorganización temporal de turnos. Non sendo posible actualizar todos os cuadrantes por falta de persoal e cobertura en todas as baixas, priorízase dar vacacións, descansos de 48 horas a aqueles cuadrantes máis viables en función de ser menos dañinos para o usuario e paralizáronse as altas do par do SAF. Dende o Departamento Técnico de Servicios Sociais buscamos garantizar a prestación de servicio en condicións legales e dignas para o persoal, mantendo a calidade do servicio e a seguridade de prestación ao usuario, a pesar de todas as dificultades estruturales e de persoal que presenta o servicio. A Coordinación continuará implementando e axustando estas medidas de forma progresiva, en coordinación coa Administración e co Comité. A apertura inmediata de un proceso de diálogo cos representantes das traballadoras para evitar a prolongación do conflicto. Dende a Coordinación Técnica do Servicio de Axuda o domicilio, reconócese a importancia de establecer canles de comunicación efectivos e continuos cos representantes de personal que xa se estaba facendo, co obxectivo de evitar a prolongación de conflitos e asegurar a calidade do servicio. Aquí acaba o informe que dende a Coordinación do Servicio de Atención no Fogar nos fixo chegar a traballadora social. A min gustaríame puntualizar que dende que nosotros chegamos ao goberno, a pesar das ausencias, como vostedes din, fixemos a estabilización do emprego. Unha causa, en diciembre do 24, pola que non se puido traballar como se debía ter traballado. Fixemos 2 entregas de roupa de traballo, que seguramente as miñas compañeiras poden confirmar o que digo. Unha entrega a finales do ano 23, principios do 24, e unha que está agora, que fixeron a petición e está agora, a punto de entregarlles. Fixemos vamos de facer chegar a cada unha delas un móvil cunha app para a prevención do acoso ou da violencia que poden sufrir, como decía a compañeira Isabel Rego, polo problema que houbo cunha traballadora do SAT
noutro concello. As vacacións, señor Muras, que eran vacacións, non días de descanso nin horas acumuladas. As vacacións que non tiñan ao día e agora, salvo algunha que falta, teñen. O material de traballo, que foi unha das cousas que nas primeiras reunións co alcalde lle fixeron chegar, que non tiñan material, non había guantes, non tiñan material para traballo, e se lles fixo chegar, fixeronlle chegar elas, señor Cao, elas, as traballadoras, o alcalde, que estaba no meu lugar. E a compatibilidade, o que falaba antes, que é moi importante, se hai compañeiras que presten algún tipo de traballo que o poden facer, lóxicamente, nunha empresa que non teña que ver co Concello, é dicir, que o faigan ao mesmo tempo, que sepan que teñen que solicitar a compatibilidade, vale? Porque é ben para elas, é ben para o Concello. E, bueno, nosotros, dende que chegamos aquí tamén, conseguimos que se implantara un ciclo de formación de atención a dependentes para intentar garantir que o Servicio na Axuda do Fogar se pudera surtir dunha canteira de persoas con formación. Fixemos tamén un curso de certificación de atención a dependentes, porque o noso cometido é que os usuarios estén atendidos polas mellores mans, porque ao final son eles os que sufren este tipo de problemas. E claramente, como en calquera empresa, os resultados do seu servicio, do servicio dos traballadores, é parte fundamental a tranquilidade e que estén nas mellores condicións os traballadores que a desempeñan. E esa foi a nosa función dende que chegamos ao goberno. Moitas gracias, nada máis. Moitas gracias, señora Dorna. Segundo turno de palabra, ten a palabra o señor Xal. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, hai moitos temas que tratar aquí e dixéronse moitas cousas. Eu supoño que para a Concellería de Servizos Sociais... Perdón, señor Xal, me comenta o señor secretario que si podemos ser máis breves nesta porque ás 11 hai outro pleno. Gracias. Sí. Pois aí tamén podrían ter máis planificación, sabendo que este plano se iba a alongar, pero bueno. En fin, pois intentarei ser o máis rápido posible. É moi fácil desde a Concellería de Servizos Sociais botar balóns fora e pedirlle un informe á traballadora social, vir aquí a lelo e xa está, mostrando que interese en coñecer a realidade das traballadoras pouco. Despois justificar a súa ausencia co que fixo o anterior goberno. A min isto é que me parece impresionante. É o mal gobernante, non? Eu fago mal, pero os anteriores fixeron o peor. Esa é a excusa que poñen vostedes. Despois, sí que está moi ben falar o do material, non? Que dicían que trouxeron material e tal e cual. Eu acórdome tamén do post do ano 2024, no que se solicitaron camas e grúas, no post 24, en xaneiro. E ata setembro, máis ou menos, a Deputación mandoulles un documento no que poñía que estaba mal solicitada esa subvención para pagar eses materiais, e vostedes tardaron ata o último día para volver a mandar a documentación, conseguindo que esas camas e grúas que se solicitaron en xaneiro de 2024 se entregasen en marzo, máis ou menos, febreiro, marzo, abril deste ano. A principio deste ano, no pós-2025 social tamén, volveronse solicitar camas e grúas. A día de hoxe, seguimos sin elas. A mí gustaría preguntarlle a vostede que lle parecería ir a traballar ás casas sen ese material de camas e grúas para poder axudarlle aos dependentes que as precisasen e, sobre todo, axudarlle ás traballadoras a realizar eses traballos de levantar persoas con dificultades. Entón, aceleren os procesos porque, ata onde non sabemos, pódense acelerar e esas camas e grúas que se solicitaron en xaneiro xa podían estar operativas. Despois, sobre os calendarios e os prazos dos que falaban, eu creo que hai un convenio colectivo do Concello e que se incumpre recurrentemente e día tras día. Por exemplo, o de informar trimestralmente
que xa nos dixeron que non se fai, despois o cambio de horario, que tamén hai que avisar e que non se fai. Todas esas cousas son incumprimentos dos convenios, do convenio colectivo deste Concello de Ortigueira, e vostedes están o facendo. Despois, ata vostedes mesmos confirman aquí, e o dixeron repetidamente, tanto a señora Rego como a señora Dorna, de que hai mala comunicación, e que non se comunican con elas. E, de feito, señora Adorna, díxonos o comité de empresa que as traballadoras solicitaron reunións con vostede, e vostede non se presentou a ningunha, que sempre apareceu o alcalde. Entón, iso é non facer o seu traballo, non é facerse dona das competencias que ten asignadas. Despois, o da reunión de agosto. Ali, polo que nos sabemos, a vostedes se lles presentou un documento, non quixeron asinar e pola tarde sacaron outro. É moi fácil vir aquí, acusar e atacar o comité, os sindicatos e as traballadoras e despois non darlles o turno de palabra ou polo menos que elas poidan coller e dicir que pasou realmente. Vostedes contan a súa parte da historia e xa quedan tan contentos. Poden dicir o que queiran, pero é moi fácil atacar e despois non deixar que as persoas se defendan. Que é o que lles fai vostedes, ou o que fan vostedes continuamente tamén coa oposición. Contar bulos por aí, contar cousas que fai o BNG, ou que fai o primeiro Ortega, ou que fai o PSOE, pero sempre desde o seu punto de vista para anotarse puntos e atacar a oposición. Despois, sobre as baixas, que vostedes falaban sobre as empresas. O Concello será tamén unha empresa, pero é unha empresa pública. E as empresas públicas, porque eu son docente e sei como funciona, temos unha listaxe de persoas sustitutas. Vostedes, se fixeran ben o traballo, pois terían tamén unha bolsa con persoal sustituto que, no caso de ter baixas, poder chamalas e que se puxeran a cubrir esas baixas ou permisos. Logo sempre falan do ciclo de formación. Eu estive traballando no ciclo de TAPS, de atención a persoas en situación de dependencia. Curiosamente, hai ese ciclo, hai no en Vilalba, hai no en Ferrol, hai no en Lugo, hai no en Ribadeo, incluso o hai en todas as cidades de Galiza. O curioso deses ciclos é que chegan moitas persoas, sobre todo rapazas de 15, 16, 17 ou 18 anos, que cando están cursando ese curso, ti falas con elas e lles preguntas: pero ti vas te dedicar a isto? E dinche, non, eu veño aquí, pero non teño outra cousa que facer, ou porque vou facer un ciclo superior, ou o que sexa. Entón, moitas veces é moi bonito dicir, vale, trouxamos o ciclo de formación de TAPS, pero realmente está cubrindo estas listas ou esa falta de persoal que vostedes están comentando. Pero vostedes traen cousas, pero despois, que pasa? Non temos aquí persoas que cubren iso. Están dicindo, ademais dixo a señora Dorna, para crear unha bolsa de persoas sustitutas. Cantas persoas das que fixeron os cursos de formación, o curso o ciclo de TAPS, están actualmente traballando no Concello de Ortega? Se nos poden dicir un número para saber se realmente están contribuindo a que se mellore a situación do SAF aquí en Ortigueira, Ortegal e en toda a comarca. Porque realmente vostedes están dicindo que sí, que trouxeron cursos, pero que non están servindo para nada. É un pouco contradictorio, non? O seu discurso. E creo que pouco máis, sí que lles agradecía que polo menos despois de atacar os sindicatos, as traballadoras, incluso o comité de empresa, que ao finalizar este pleno lles desen un turno de palabra e que tamén se publicase en internet para ver o seu punto de vista e a súa visión sobre como está funcionando o SAF aquí en Ortega. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Ana Franco. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, eu tamén quería pedirlle, xa que temos tanta prisa para acabar este pleno, que deixase polo menos 5 minutos antes de rematar para que as traballadoras, se teñen algo que decir e algo que aportar despois de todo o que levan escoitado hoxe, pois que teñan esa opción, xa que este pleno se dedica exclusivamente a elas e ás súas reivindicacións. Ben, quixera comentar un par de cousas sobre o que comentou a concelleira Elisa Dorna. Coa súa exposición, a mí danme dúas sensacións. A primeira é que, efectivamente, ela mesma está asumindo que non ten tempo para asumir as responsabilidades desta concellería, que centra esa responsabilidade tanto nos traballadores como no alcalde, pero que ela mesma está asumindo que eu non a estou xuzgando, pero está vostendo asumido que non ten tempo para asumir esta concellería que di vostede que é complexa, complicada e con moito traballo. Entón, está afirmando o que lle dixemos aquí os tres concelleiros da oposición. En segundo lugar, pois co que leu, que non é a cousa súa, lee un informe dun traballador,
eu lle pregunto, pensa vostede que as traballadoras están protestando sin razón? Porque é a conclusión a que eu saco da súa exposición, porque está justificando todo o que se fixo e non lles está dando ningunha razón. Como fixo alusión a min, co tema das empresas, eu digolle unha cousa, na nosa empresa temos baixas, temos vacacións, temos días libres, pero o traballo non se deixa de facer. Nin tampouco se carga o resto dos traballadores co traballo da xente que está de baixa ou que está de vacacións. Nin se conculcan, como din vostedes, os seus dereitos. O que hai que facer é organizarse, ter xente suficiente para poder cubrir esas cousas que nos pasan a todos, non só lle pasa a vostede cos servicios sociais. Entendo que no resto do Concello tamén hai vacacións, tamén hai baixas, tamén hai días, e non se carga o resto dos traballadores, nin se lles fai traballar máis horas, nin se resta do seu descanso. E ao final explica vostede perfectamente o círculo vicioso no que estamos metidos. Fala vostede da coordinadora que había que pideu excedencia. Por qué? Di vostede que hai falta de personal no servicio. Por qué? Di vostede que hai xente formada, pero que prefire traballar noutros sitios. Por qué? Pois eu dígolle, porque as circunstancias e as formas de traballar neste Concello non son nada atractivas para os traballadores dos servicios sociais de Ortigueira. Esa é a razón. Ese é o círculo vicioso no que estamos metidos e que hai que romper, porque senón o que pasará será que as traballadoras que sí que están aquí pois se lle seguirá cargando con máis traballo, con máis días, con máis horas, con máis xente, e non haberá xente para sustituílas. Ben, eu pois esperaba que sendo vostede, como dixo a concelleira, señor alcalde, realmente o responsable desta concellería, xa que ela, efectivamente, non ten toda a dedicación que lle gustaría ter seguramente, esperaba que nos dese algún tipo de información vostede. Ben, eu entendo que probablemente para vostedes sea un dos plenos máis incómodos aos que... Non, bueno, parece que non. Bueno, pois debería selo. Tamén esperaba, espero, que na súa intervención, que seguramente faiga vostede unha intervención final, que rectifique e que recoñezca algún erro dos que levan facendo durante 2 anos e medio que levan xa no goberno. Ten vostede un acta de inspección onde se recollen infraccións moi graves durante o seu goberno, tanto como as que vostede mesmo criticaba e lle botaba en cara ao goberno anterior. Infraccións que as que, aínda a día de hoxe, vostedes non contestaron como se lles requeriu dende a inspección. Tivemos que pagar neste Concello durante máis dun ano ao Concello de Cerdido por compartir un traballador social, mentres aquí non se cubría a praza, co que perdimos de ter unha persoa con adicación total, ademais de perder a subvención que cubre a este personal, porque o convenio me parece que non está subvencionado. E tivo, ademais, a este traballador no Concello durante meses, a pesar de que xa non había ningún tipo de relación contractual nin con el, nin co Concello de Cerdido, o que é unha irregularidade manifiesta, por decirlo suavemente, como vostede sabe perfectamente. Teñen un conflito colectivo enriba da mesa dende hai máis dun ano e non só non acuden aos actos de conciliación, senón que non se reúnen cos traballadores nin cos representantes sindicais, a pesar de solicitarlo en numerosas ocasións e como vostedes mesmos acaban de admitir neste pleno. Cando as traballadoras din basta e sacan unha nota de prensa, a súa reacción é a de chamalas chantaxistas e mentirosas, públicamente. E despois reúnese con elas para decirlle o de sempre, que en 15 días non vos preocupedes que o vamos a solucionar, pero resulta que non aceptan firmar ningún compromiso con elas. E despois de oír a concelleira, como lle decía, aínda non se lles oeu decir ninguna palabra na que recoñezcan algún erro. E seguramente iso debería ser o primeiro que se debería facer para solucionar este problema. E a partir de aí empezar a traballar para que esta situación, se solucione canto antes. Eu pídolle a vostede en particular, señor alcalde, porque parece que sobre vostede, sobre o que, según di a concelleira, recae toda esta responsabilidade, que asuma os erros e que o primeiro que rectifique esas declaracións tan desafortunadas que fixo públicamente sobre as traballadoras deste servicio. Pídolle que atenda as solucións que lle demos, porque creo que aquí os tres partidos
aportamos, a parte da crítica á súa labor, tamén aportamos solucións a este conflicto. Eu lle pido que as atenda, que mire tamén outros concellos onde non existe este problema, onde os servicios sociais funcionan moito mellor, os temos aquí cerca, son de distintas cores políticas, o sea que non ten problema, pode ser, por exemplo, en Cedeira ou en Mañón, que creo que funcionan bastante mellor que aquí. Eu pídolle tamén que lle dedique tempo aos servicios sociais, que lles dediquen tempo. Entendo que a concelleira ten menos tempo, pero vostede a mellor ten máis. Que lle dedique tempo, porque mira, si lle dedicase a mitade, xa non digo máis, pero a mitade do tempo que lle dedican ás fotos e ás festas, seguramente hoxe non estaríamos aquí, nin terían por diante un cadro de movilizacións das traballadoras do Servizo de Axuda a Domicilio. E, por suposto, se vostede quere traballar e quere dedicarlle tempo e quere que se lle axude coas solucións, para todo isto, para o traballo, para a dedicación e para todo isto, ten, por suposto, a man tendida de Primeiro Ortigueira. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Franco. Ten a palabra o señor Penabaz Muras. Moitas gracias, señor alcalde. Quero dicirme á señora concelleira, en primeiro lugar, metendo o seu dedo no meu ollo non soluciona nada. Eu xa estive aquí 8 anos en alcaldía. Agora están vostedes, ganaron unhas eleccións, foron a forza máis votada, e agora teñen que buscar solucións aos problemas que hai. Refrescan e refrescan e refrescan. Pode pensar que o mellor que a min que me fai moito mal, pero realmente estáse facendo mal a vostede, mal ao goberno, e sobre todo mal ao Servicio de Axuda no Fogar. Porque o Servicio de Axuda no Fogar, servicios sociais, o que queren son solucións. Eso, a situación que tiñan antes, o que se fixo, o que non se fixo, o que se pude facer ou que non. Porque recorde tamén que non salimos do plan de axuste no ano 2022. Hasta o do ano 2022 non se podía facer o que agora se pode facer. Realmente a mí tocoume de xullo de 2022 escasamente hasta maio de 2023, tendo en conta que os últimos 6 meses, como verán, van a poder facer moi pouquiñas cousas. Porque si sempre. Vostede pídelle un informe á coordinadora. E lénolo aquí. O informe ten que ser seu. Vostede pode pedir apoio, é a miña opinión. Vostede pode pedir apoio do que está pasando a nivel técnico á coordinadora e a nivel xurídico, como escoitei no informe, que tamén lle pideu a nivel xurídico, de como se pode facer os procedimentos e todo eso. Pero quen ten que dar unha explicación de como está a situación, porque senón as traballadoras da Axuda no Fogar non estarían hoxe aquí con este problema, nin outro día estarían na escaleira manifestándose. Hai un problema. Co informe da coordinadora está dicindo que todo está en orden, que todo está ben. Entón tamén hai que ler o que non está ben, o que está mal. En lugar de perder, bueno, non digo perder o tempo, porque hoxe tiña que dar unha explicación, alguén o tiña que dar. Ese informe usted tiña que pedilo para lelo aquí. Pero eso pouco nos axuda. De aí non vamos a sacar solución ninguna. E hoxe temos un pleno extraordinario solicitado pola oposición para poder salir de aquí con unha solución. Senón non nos valeu de nada o tempo que estamos aquí, ao contrario. Perdemos o tempo. Hai que salir con algo, como de calquer reunión, non? E esos alcaldes, pois, estamos acostumbrados a que temos que salir da reunión pensando que algo conseguimos. E daqui temos que conseguir todos algo, sobre todo as traballadoras e o traballador da Axuda no Fogar. Logo, eu, señor alcalde, agora xa me dixo vostede, eu pídolle que o que lle pide antes, que asuma as consecuencias da situación que hai, que asuma as competencias de servicios sociais desde agora, que lle poña o máximo interés, porque se necesita, que convoque esas 4 plazas de maneira urxente, ese tempo que dedicaron os servicios jurídicos a redactar parte deste informe, sería moi necesario para convocar estas 4 plazas, ou para iniciar o expediente para sacar unha bolsa de emprego. Entonces, de órdenes para que estes 2 procedimentos que se poñan en marcha. Despois, en canto á formación, hai que revisar onde está o persoal que formamos.
Donde está ese persoal? Eu estou seguro, e parte deles están noutros concellos, Concello de Mañón, Concello de Cedeira, e formámonos nosotros, pagamos nosotros aquí a formación e están traballando en outros concellos. Dos ciclos formativos, facer un seguimento máis próximo dese persoal que está nos ciclos formativos. Non podemos obligar a nadie, pero o mellor sí animalos. Pode ser que animalos a que traballen no noso concello, pode ser que sí. Si ven como é o servicio, si ven como as necesidades que hai, pois eu creo que, bueno, dentro das nosas competencias, que non nos podemos meter nas competencias de educación, nin no traballo do Instituto de Formación Profesional, nos ciclos formativos, pero de alguna forma sí podemos decir pois as necesidades que hai. Si é certo o que dixo o señor Marco Xal, no obradoiro de emprego xa pasou. No obradoiro de emprego preguntaban ao persoal que estaba facendo a formación e cobrando en torno aos 1.000 euros ao mes mentre facía a formación, si se iban dedicar a isto. E a maior parte, máis da mitad, dixo que non, que les é isto que non se formaban, que estaban porque tiñan unha nómina de 1.000 euros ao mes durante 9 meses e a partir de aí, pois outra cousa, non? Ese no primeiro obradoiro de emprego. No segundo obradoiro de emprego, supoño que será un pouco máis o mismo. Eu digo, si de toda a formación ou da solicitude que pedimos agora ao INEM, só hai unha persona formada que este interesada, o resto onde está? Ten que estar traballando pois, nuns sitios onde as condicións sean millores, onde sean máis áxiles a hora de contratar, porque tamén pasa eso. E por aí hai que empezar. Se non hai personal, máis lles podemos axudar. E despois, se elas estuveran todo cuberto, todo, non estaban hoxe aquí. Algo falla. Que teñen o descanso de entre día e día 12 horas, só faltaría que non tuveran ese descanso, pero están pedindo outras cousas que sí que non teñen e que consideran que podemos ter. O equipo técnico fai o que pode, pero tamén sei que está desbordado. E sei que a traballadora social que tiñamos hasta o momento chegoulle moito en moitas situacións e necesita apoio. Por eso, eu lle digo que estes 4 ou 5 puntos hai que comprometerse, quedan acta, porque temos unha videoacta, queda acta do que pedimos cada concelleiro, da oposición e tamén os compromisos do goberno, e eu creo que agora, antes de que acabe o pleno, que é o momento de que na intervención do señor alcalde, que supoño que cerrará o pleno, non sei, é decisión súa, personal, pero se quere cerrar o señor alcalde, que se comprometa a cales van ser os pasos que vamos a dar para que se mellore esta situación. Se non, repito, aquí non viñamos a facer nada. Hai que adquirir un compromiso que vai a quedar en acta e poñerlo en marcha. Nada máis. Moitas gracias, señor alcalde. Pois moitas gracias, señor Penabad Muras. E, como ben dicía o señor Penabad Muras, pois vou a... Sí. Perdón, señor Arrego. Gracias. Bueno, eu queríalle comentar que fixo alusións á miña intervención o señor Marco Xal dicindo que era moi fácil tirar ao comité. Home, eu supoño que estas cousiñas falarían con vostedes na reunión que tuveron o pasado venres, explicándolles todas estas cuestións e esa reunión tamén na que se falou, como dixe na miña intervención, de todo o que había. Ademais que tamén, que se me quedou unha cousa no tintero, que se falou tamén dos uniformes que non era adecuado que nos seus traballos privados tuveran os uniformes do Concello, non? Porque non é... Cando fala vostede tamén do curso de formación que se fixo aquí, que se trouxo, precisamente non fixeron persoas de 15 anos. Fixeron persoas adultas e que están traballando. Cando se pideu o INEM era en agosto, e precisamente moitas delas estaban cubrindo vacacións en outras residencias. A pesar diso, sí que viñeron pedir a súa renuncia, pero desas 6 personas había xente que non quería. Non é que estuveran, unhas estaban traballando, outras non, e outras prácticamente non querían. Volvo a dicir, ese ciclo de formación que este ano, por desgracia, xa non temos, non eran de 15 anos a xente, nin de 16, eran persoas adultas que non tiñan unha formación e con este ciclo de formación, pois que o teñen.
A bolsa, claro que a mí me gustaría sacar a bolsa mañá, xa teñen a orden. O que pasa é que se sacamos unha bolsa para que naide se presente, pois como comprenderá, unha vez que se teñan os certificados, ten que ir a bolsa. Non hai máis, porque a situación da xente que ten a titulación sabemos cal é, non hai. Entonces, hai que esperar a que teña, e pola parte do goberno o que se está facendo é que a Xunta de Galicia axilice o máis posible para cumplir ese requisito. E non teño moito máis nada que dicir. Para uns a época pasada foi moito mellor, que foi verdad, que volvo a redicir, houve uns anos moi importantes no que era un referente ao servicio do SAF no Concello de Ortigueira, e houve outros anos que non foi tan maravilloso. Podría bastar eu aquí 2 horas falando das necesidades que tuvo nos últimos anos os servicios do SAF, pero creo que non forma parte porque intentamos darlle unha solución. Volvo a decir, no que se conleva á miña parte, poido asumir ese falta de comunicación, pero que a min tampouco ningún do SAF me comunicou, entendo, porque eu non son parte nin son concelleira delegada, pero eu creo que na medida do posible se estuvo traballando e desde a miña área se estuvo dotando as partidas presupuestarias necesarias para cumplir todas as necesidades que a mí me estaban trasladando cando me estaban trasladando as traballadoras sociales nese momento. Entonces, que se pode mellorar, claro, pero por parte de todos, e non utilizar esta manifestación e esta defensa dos dereitos para un motivo político, que é o que se está cumplindo e que está cubrindo todo isto. Moitas gracias. Pois moitas gracias, señor Arrego. Para rematar, e sinto, pois non vai a falar agora porque non temos margen de tempo, sinto, señor Arrego, perdón, señor Adorna, e vou a rematar eu como é preceptivo e o marca así o regulamento. En primeiro lugar, pois, como non pode ser de outra maneira, agradecer os servicios sociais, as nosas traballadoras dos servicios, as coordinacións e todo o traballo que fan diariamente, e a todas as traballadoras do Servicio de Axuda no Fogar, por suposto. Sin elas, os nosos dependientes do Concello de Ortigueira pois non estarían atendidos e as súas familias pois terían un problema grave e que gracias a elas e ao Concello, non aos políticos, ao Concello, se pode levar a cabo. A min sempre, nestes casos, cando falamos de temas que teñen que ver coa parte técnica, porque aquí hai 13 políticos que terán os seus coñecementos, máis ou menos, sobre o que é o funcionamento dos servicios, pero os que sí que saben son aqueles que os estudiaron e despois os levaron a cabo aprobando as súas oposicións e estando nas listas para desempeño desas funcións. No noso caso temos a sorte, hoxe en día, de que temos 2 traballadoras sociais e que, como leu antes a señora Adorna, emiten, non político, emiten un dictamen técnico de como está o servicio e como estaba. A min me gusta decir sempre e me gusta falar con datos, porque eu creo que o dato sempre mata o relato. Pode contar cousas as que queira e logo pois deixalas aí no aire e xa quedará algo diso e tal, pero o dato é o que hai, non? E a mí me gusta ver que, por exemplo, no ano 2020, non, se falaba de algo tan importante como son os EPIs e a roupa de traballo, e unha rapaza que levaba daquela, Rocío Carballeira, levaba o servicio, decía algo así como: a Lei 31/95 de 8 de novembro de Prevención de Riscos Laborais, no artigo 17, equipos de traballo e medidas de protección, punto 2, di que o empresario, nosotros, deberá proporcionar aos seus traballadores equipos de protección individual, axeitados para o desempeño nas mellores condicións das súas funcións, e velar polo efectivo dos mesmos cando pola naturaleza dos traballos realizados sexan necesarios, e destacou en negrita: a derradeira equipación que se lle entregou ao Servicio de Axuda no Fogar é de data outubro do ano 16. Estábamos falando de que isto o emiteu o 20 de maio do ano 2020, 4 anos despois. En xaneiro do 20 entregámoslle unha equipación
consistente en un pijama e uns zapatos. Isto decía a señora Rocío. Non o digo eu, nin eu estaba para nada neste asunto. A señora Norma, que é hoxe, e aínda está aí, no ano 2023, aló polo 31 de marzo, non estábamos nós, informaba que os servicios de axuda a domicilio municipal, todo isto poden consultar, público, de axuda a domicilio municipal está a entrar nunha situación de extrema, en negrita, inseguridade, pola falta de personal de atención directa. Contamos na actual situación con 39 personas, das cales 7 atópanse en incapacidade temporal, que seguimos a ter unha longa lista de agarda das persoas en situación de dependencia, con unha alta vulnerabilidade, grado 3, de que non se lles pode asignar servicio por falta de personal, que as auxiliares levan un ano de retraso no que son as súas vacacións regulamentarias. Na data actual, todas as auxiliares están sendo cubiertas por unha incapacidade temporal, agás unha que está a cubrir unhas vacacións pendentes do ano 21. Estamos falando de 31 de marzo do 23. E en negrita destaca, non?, que no caso de que se produza outra baixa laboral, no servicio, teríamos que suspender todas as vacacións destas e de outras auxiliares ata novo aviso, co prexuicio tan grande que supón. Sin outro particular, la coordinadora. Aquí nos fai outro informe tamén moi interesante, de data 26 de xuño, xa estaba eu, levaba 5 días aí. E nos dice, bueno, norma tal, comenta, a día de hoy temos unha relación de persoal de servicios de axuda no fogar de 39 persoas, das cales 26 son indefinidas e teñen un contrato por fin de obra. 6 son interinas. Desta relación, 9 persoas están de baixa nese momento. E pasa a poñer cales son as que están de baixa. E dice, co resto do personal activo, 30 auxiliares, estamos asumindo as 95 persoas usuarias atendidas. 11 polo sistema libre concurrencia, que son, como ben se dixo aquí, para eses casos de gravidade ou de urxencia, e 84 por dependencia. É unha lista de agarda no par de 128 persoas, 5 de grado 3, 41 de grado 2 e o resto de grado 3. Pendentes de asignar cada cadro vacacional de los años 22 y 23. Hoy en día hay 0 personas disponibles en la bolsa de empleo. Ben, con isto, tamén feito polos técnicos, non por min, me mandan cal era a relación e o estado do servicio de axuda no fogar no ano 23 xuño. Eu entro 17. Bien. 39 traballadoras había, 9 de baixa, naquel xusto momento, 0 persoas na bolsa de emprego, 95 persoas atendidas, unha lista de espera no SAF-PAR de 128 persoas, vacacións das traballadoras SAF ano 22 e 23 sin disfrutar, equipación traballadoras sin repoñer dende o ano 20, a anterior entrega, como antes leín, é de outubro do ano 16. Hoxe, a día outubro, fai un par de días. Hai 39 traballadoras, 6 a día de hoxe de baixa, bueno, a día dese día, unha persoa en bolsa de emprego, e o resto da última bolsa de emprego están cubrindo baixas, porque da bolsa de emprego anterior había alguna. 92 persoas atendidas, lista de espera no SAP de 104 personas, 128, 104, verdad? Vacacións 22 e 23, 24 al día, do ano 2025 parte sin desfrutar porque as
pediron para máis adiante no ano, entrega da última equipación de roupa ano 24, principios, e nova entrega programada antes de final do 25. Bien, esta es la situación. Datos. Relato, sí, yo soy muy malo, las cosas, está bien. Dito todo isto, nosotros implementamos unha serie de medidas cando chegamos, me acordo, yo dixen ao comité, que eu gardo os documentos que eu vou, cando tomo notas, saben as persoas que me ven traballar, eu tomo notas nas reunións e as gardo. Claro, e as poño faixa e tal. E eu lle enseñei ao comité, oye, mira, isto foi o que me dixechedes na primeira reunión que tuve con vos, quero recordar sobre o despois do festival, o 17 ou 18, non recordo a data. E aí estaba en bolígrafo, verdad, vos la enseñei. E aí me decíades que facía falta roupa de traballo, que facía falta material e que non tiñades vacacións e que era prioritario porque estabades moi cargadas. O cal é certo e todo o mundo o pode entender. Bien. Nosotros o que fixemos, sabédelo ben, según chegamos, está encima da mesa o proceso de estabilización. Poucos mes e pico despois de chegar, pois tuvemos que sometervos a todas aos exámenes, vos acordaredes, para estabilizar a plaza. Por lo tanto, neste goberno se estabilizaron os traballos. Vos acordades do que leín aí, do que decía a traballadora social, de como tiña a precariedade laboral este colectivo. Bien, non o decía eu, o decían elas. As vacacións, que naquel momento faltaban por disfrutar, eu non sei se por unhas cuestións ou por outras, eu aí non quero entrar, señor Penabaz, pero o que sí é certo que a día de hoxe, o pasan eles, están disfrutadas esas vacacións. Por tanto, en 2 anos, e non e medio, pero bueno, 2 anos e medio, eso se corrixeu. Os EPIs e a roupa de traballo están ao día, porque as traballadoras e os traballadores temos que ter roupa de traballo adecuada ao traballo que desempeñamos. Aínda non se desapareceu o COVID, aínda non se acabaron con moitas enfermedades que son transmisibles, e sodes un colectivo vulnerable en ese sentido porque, como digo eu sempre, vosotros sempre traballades fora da casa, en términos futbolísticos. Unha persona que traballa nun hospital traballa nas mellores condicións porque todo está ergonómicamente preparado para que ese traballo se desempeñe nas mellores condicións. Vos non, vos vades a calquer domicilio nas condicións que este ese domicilio, que normalmente non son as mellores. Polo tanto, claro, se desde o Concello non vos damos o material necesario para cubrir a vosa saúde física e psicolóxica moitas veces, pois, oye, non estaríamos facendo ben o noso traballo. Polo tanto, eso tamén se entregou. Víamos, e o anotamos en aquel momento, e tamén me decíades vos, que era necesario facer actuacións no ámbito da docencia e do ámbito das certificacións profesionais, e era necesario pois contar pois con máis cursos tal, coa intención de que houbera xente que puderan reemplazar a esas baixas que sabíades que chegaron a topes de 17 personas de baixa sobre unha población de 35, 39, pois era necesario ter canteira para que, oye, se pudera solucionar ese problema. Nosotros o fixemos. Trouxemos o ciclo formativo de grado. Non estou de acordo que a formación de grado non sea importante. A mí me parece fundamental ter xente titulada que desempeñe os traballos nas mellores condicións e formados. Tanto, son un fiel defensor da formación profesional en este ámbito máis, si cabe, e sempre son adultos. Non hai unha nena de 15 anos, nin un neno de 12. Non, esa formación non é para estas persoas. Hai que estar un pouco tamén enterado destas cousas. E por último, hai algo moi importante. A primeira vez que se generaron 4 plazas na OPE foi aquí con este goberno. E levei moitas bofetadas aquí, estaban todos os sindicatos, porque había outros colectivos que dicían es que a mí tamén me hacía falta unha plaza de administrativo, es que a mí tal, incluso mi señor secretario. Pero non, eu apostei por 4, todas. E o sabe o comité, todas. Neste goberno, non en outros, en este. Por tanto, eu estou aquí para levar os paus que faigan falla, pedir disculpas a quen faiga falla, porque eu estou aquí para solucionar os problemas, non estou para crear problemas. E eu creo que todas vos sabedes que eu intentei en todo momento solucionar.
Eu tamén entendo. Trato vexatorio. Claro, esas son cosas, pois, do comité, non? Eu, cando falei con vos no comité, pois, naide sabía o contenido, mas que a responsable, claro, de que levaba esa nota. Oye, cando fixen eu humillacións constantes, insultos e menosprecios. A mí, se algunha de vos me dice que a humillei reiteradamente, que a insultei e a que a menospreciei, que me diga quen e donde o fixen. Porque creo que todas sabedes que iso non é certo. Pero claro, todos sabemos como funcionan as cousas. E xa vos anticipo, porque o estamos traballando agora, que me mandaban un mensaxe e eu xente, que a CIGA hoxe acaba de convocar unha folga xeral no servicio. Non é casualidade. A ver, as cousas son como son. Entón, mañá, a partir de mañá, pois haberá servicios mínimos, os que queran ir á folga, pois tal, no servicio de axuda no fogar, non? Me están pasando a nota. Por lo tanto, é dicir, isto é unha acción coordinada, que eso xa o sabemos todos, cando gobernan, pois aqueles que, por lo que sea, pois non interesamos pois en estas cuestións. Medidas concretas, señor Muras, pois sí. O primeiro que vamos a facer, porque eu aquí o que escoitei e anotei porque me gusta facelo así, e anotei con interés. Aquí se falou de privatizar. Non eu, Se falou de privatizar. Certo é que en toda a comarca somos os Quijotes que quedamos así, con unha xestión integral do servicio por parte do Ayuntamiento, o cal, como podedes entender, un concello pequeno como o noso, pois non é doado. Por iso lles agradezco tanto o traballo que fan esas coordinadoras e esas traballadoras do servicio, todas, que están estabilizadas, por certo. Pero que temos que, entre todos, e eu vos vou a convocar a unha reunión en un plazo moi breve de tempo, se pode ser o luns, pois mellor que o martes, onde estedes todas e intentemos falar co colectivo para saber que queremos ser de maiores, en ese sentido. Por onde queremos ir? Aquí o señor Penabasi o dice con moito criterio, estuvo aquí na xestión e sabe perfectamente como están as cousas, o intentou facer el e, como decía, pois foi incluso ao xuzgado, porque naquel momento pois non sei que sucedía con este asunto, pero bueno, un sistema mixto de privatización ou un sistema como fixo as Pontes, total, 7,2 millóns de euros, total de privatización. Claro, un concello moito máis grande que nós. Ou seguimos como estamos e intentamos todos solucionar cuestións que hai que aquilatar. Que eu xa digo que o servicio ten moitas mellorías que facer. Claro que sí, como non? Estamos falando do servicio ás persoas, e nosotros vamos ao Sergas, pois tamén che van a dicir o mesmo, ou na atención nos centros do consorcio, ou por aí adiante, non? Claro que sí, porque cando falamos con persoas, e de persoas, non estamos traballando con tornillos, por tanto, a nosa prioridade son os usuarios, como podedes entender, que os usuarios estén ben atendidos, e estamos convencidos de que teñen a mellor atención así, por iso, dende o meu goberno nunca pensamos en privatizar nin dunha forma, non porque estemos en contra, que non estamos para nada en contra de que haxa empresas que se dediquen a este asunto, non, para nada, pero creemos, e eu personalmente o creo así, o mellor servicio o damos nós, desde a casa. Moito mellor, penso eu, que calquera empresa que veña. Pero tamén repito, que decir, esta non é unha cuestión únicamente do alcalde, esta é unha cuestión de que temos que cambiar o paradigma. Si vamos a un modelo mixto ou vamos a un modelo privatizado completamente, e a partir de aí os grupos que estamos aquí tenemos que votar aquí, porque hai que leválo a pleno e eso necesita do apoio de todos. Por lo tanto, eu primeiro me vou a reunir con vos, falarei con vos destos asuntos negro sobre blanco con las coordinadoras e la concejala, y a partir de ahí me diréis cuáles son las medidas que queréis que yo tome. Y las traeré aquí a los otros grupos políticos. Y les diré, mira, esto es lo que quiere el sector. Por lo tanto, Norma sigue traballando nesto, o dice no seu informe, eu me gustaría que o leerades todas, porque non é política, Norma, xa, conocedes, é unha traballadora máis
Non lle importa se eu son o alcalde ou se é o señor Penavazo ou o señor Xal ou a señora Franco. Non. Ela vai a facer o seu mismo traballo e vai a facelo exactamente do mesmo xeito, como técnico. Por tanto, si é necesario, o que oín hoxe, si é necesario ter en conta os técnicos, por suposto que sí, como non? Son os que saben. Eu non podo dar ningún juicio para facer unha ponte, porque caería o momento. E aquí é exactamente o mesmo. Se non nos deixamos levar polos que saben, temos un problema. E o que dice Norma nese informe é que a maior brevedade vai a falar con vos vai a propoñer uns cambios a hora rotatorios, a hora de tal, que xa o falamos nunha reunión que tuven eu con 2 persoas do comité, e a partir de aí correxiremos todo o que non está correxido. E se somos capaces, entre todos, de seguir con este sistema, pola miña parte, non vai haber outro. Pero se decidides que este sistema ten que cambiar para un sistema mixto, non hai máis opcións, ou un sistema totalmente privado, pois, oiga, eu como alcalde, que son para o que estou aquí, lle transmitirei ao resto dos grupos políticos cal é a vosa posición e a partir de aí pois se tomarán as decisións que se estimen oportunas. Reiterar o meu apoio a todas e a todos os que traballades e aos que están na sala de máquinas como traballadores sociales do traballo que facedes e que é fundamental para nós. Todas as familias, e eu fago seguimento e falamos coas familias, me dicen que están encantados co vosso traballo. Por tanto, eu como alcalde, esa é a miña máxima, que a xente este contenta co noso cuidado e co noso trato. Sei que é o trato mellor que poden levar, por eso en ningún momento eu plantexei nada parecido a privatizar absolutamente nada, porque entendo que o cuidado está garantido con vos, pero estará encima da mesa pois isto que sobrevolou, e non o dixen eu, sobrevolou na sesión de hoxe e que é necesario que isto se poña negro sobre blanco. Polo tanto, vos convocarei, se pode ser lunes, e se non martes, a unha hora na que poidades estar as máximas posibles, falaremos de todo isto que estamos a falar aquí, comentaredes o que queirades e daredes o voso parecer, que creo que é moi importante, o voso parecer de como se vai a mellorar o servicio. E as traballadoras sociais recollerán todas esas cuestións e fixaremos unha folla de ruta e un camiño para que entre todos, que ao final isto é un traballo de todos, entre todos seamos quen de ter un servicio de axuda a domicilio sin conflictividade e donde todo o mundo, pois, dentro das súas competencias, pois poida convivir en liberdade. Ben, sin outro particular, vou a rematar e tamén decirvos, con este goberno, que non antes non había tampouco, se lle dá voz, porque o secretario tamén así mo dice, se lle dá voz á xente que veña ao público todos os días, cando hai. E hoxe non vai ser menos. E automáticamente cerramos a sesión, tedes a palabra, o que queirades dicir, sodes libres para facelo. Gracias.